Díxome Leocadia que estivo nos Estados Unidos. Sí, antes de embarcar para Vigo estivemos en New York, San Francisco, Los Ángeles. Ah, que envexa. Tamén estivemos en Londres e París. Esa rapaza ten moita sorte. Ti queres? Seu pai manda a Celavella como se fose unha das súas pertenzas. A unha vila chea de extraños para ela. A filla de don Benigno Castro ten que encontrarse no Eldorado como na súa propia casa. Dona Teresa Castro. Matilde, a miña secretaria. Encantada. Estou segura de que Matilde ten moitas cousas que facer. Está ao servicio desta casa. Se me desculpan. Que é isto? Que foi? Que pasa, Laureano? Enviarme isto. Tranquilo, home. Xa, pero... É moi raro. Creo que é algo relacionado cos asesinatos dos que me culparon. Don Pablo, teme que axudar. Quérenme matar. Síntome percido. Agora temos un problema moito maior cos debuxos eses. Que imos facer? Estou moi preocupada. Eu tamén, é moito. Pero ti preocupaste do que non te tes que preocupar. Que importancia ten iso, home? É unha ameaza, non O ves? que é unha ameaza? É que o colar non está no seu sitio e temos que buscar. Desculpen, Sí? podo levalo xa? O colar non lle pasa nada. Matilde, ti sabes algo. Vasmo contar ou teño que adiviñar? Don Pablo, eu sempre o seu servicio. Se denuncian a Garda Civil, Venceslao podría examinar as pegadas da Caixa Forte e dos anónimos. Por min. Deso nada. Se Laureano e Leocadia confían tanto en vostede, seguro que o atopa antes que ninguén. Hola, Matilde. Laureano. Don Pablo, onde está? Aí está. Que pasa? Don Pablo. Que pasou? Teme que axudar, don Pablo. Que pasou? Roubaronme. Pase, pase, pase. Adiante, Teme adiante. que axudar. Na miña propia casa, don Pablo, roubaronme algo moi valioso. Sente, sente, tranquilícese. Non sei por onde empezar. Mire o meu pulso. Céntrese, non omita ningún detalle por pequeno e insignificante que lle parece e cóntenos todo desde o principio. Beba un pouquiño, tome. Gracias. Isto é un desastre. Veña por min. Eu creo que é algo relacionado cos asesinatos dos que me culparon. O asunto de Crisanto fíxeme moito mal. A outros foi nos peor. Tranquilícese, Laureano. Está ben. Don Benigno Castro, fillo ilustre de Celavella. Sabe de quen lle falo? Sí, claro. Fixo gran fortuna na Argentina. Unha morea de cartos para facer unha escola en Celavella na que puidesen estudiar todos os rapaces. Non teño idea. Sí. Don Benigno escribiume hai unhas semanas para dicirme que quería que a súa filla viñese a inaugurar a escola. A rapaza toda unha señorita e a meniña dos ollos de seu pai. Don Benigno quería que coñecese a terra onde el naceu. Sí. Ata lle comprou a Teresa un valioso colar de diamantes que quería que lucise o día da inauguración. E só quedan uns días. Normal, pode pasar. É Teresa. Teresa Castro. Como está? Que tal, don Benigno? Don Benigno ben. Segundo me dixo na carta, quería que a súa filla estivese resplandecente. O colar costoulle un ollo da cara. Quere que todo o mundo o admire. Cousas dos ricos. Como é o colar? De diamante e ouro branco. De que tamaño? Non sei, grande, supoño. Supón, non o viron. Non, non, gardámonos na quecha forte coas outras ollas de Teresa. Moi a pesar de Leocadia, que morría por velo. Tan amable sempre. Garda unha caixa forte. Pode pasar. Xa lle expliquei que yo comprara seu pai para a inauguración da escola. E agora se quere que lle ensine o seu cuarto? Sí, está Don Benigno tiña tamén outros intereses, moito menos altruistas, para que a filla fixese esta viaxe.
Primeiro dispuxo que Teresa fixese unha viaxe coa súa doncela polos Estados Unidos e Europa adiante. Logo que viñese a Celavella coa excusa da inauguración da escola. Pero o motivo real era apartalo dun mozo de que ela estaba perdidamente enamorada. O rapaz dunha gran familia afidalgada, vida menos. Os Alonso de Ulló. Xa sei. Desde logo é unha familia que coñeceu tempos mellores. O rapaz é un pouco trampaina, e don Benigno, un home recto e cabal, non quere saber nada del como xenro. Así que decidiu que a súa filla puxese terra de por medio. Sí, eso é. Apartouna e encargoume a min unha misión moi pouco grata. Tiña que revisar toda a correspondencia que lle enviaban a Teresa para que Benigno estivese seguro de que o pretendente non lle escribía para quentarlle a cabeza a rapaza. Era unha encomenda moi ingrata para min. Odio espiar o que fan os demais. Pero, en fin, era a vontade de don Benigno e non me puide negar. E quen lle escribiu? Só recibiu cartas de seus pais e irmáns. E un par delas de amigas que se apiadaban dela pola perda do seu namorado. Ningunha do mozo. E recibiu algunha chamada de teléfono? Non, ningunha do Pablo. Ela non se molestou porque vostede lle revisase a correspondencia? Non, ela sabía que eran as instruccións de seu pai. Logo, dáballes a ela para que as lese. E ela escribiu algunha carta? Non, eso é o que me pareceu máis raro. Non lle contestou a ninguén. Eu, en cambio, topei co peor. Vayamos por partes, Laureano. Siga coa historia de Teresa, por favor. Van xuntas. Un dos primeiros días que estivo hospedada no Eldorado, eu estaba lendo a miña correspondencia e, de paso, cumprindo coa miña ingrata misión. Revisar as cartas de Teresa. Punlle ordenar o seu cuarto un pouco, pero non fixo falta. Está perfecto. Gústame ser ordenada. Amañase vostede moi ben sen doncela. E que foi dela? Despediuna? Non, apenas chegou a Galicia, deixou que fose visitar a súa familia. Tamén é galega. Polo visto, hai unha morea de anos que non nos ve. E ten os pais enfermos. Don Pablo, teme que axudar. Para poder axudar, temos que saber todo o que pasou. Está ben. Eu ainda non era consciente do perigo que me villa enriba. E Leocadia seguía o seu. Organizarlle a vida a Teresa. Que cariña tan mustia. Seguro que extraña a súa familia, non? Sí, debe de ser eso. Non se preocupe, querida.
Estou segura de que vai pasar unha boa estancia aquí en Celavella. A filla de don Benigno Castro ten que encontrarse no Eldorado como na súa propia casa. A que sí, Laureano? Sí, Moitas sí. gracias, é vostede moi amable. O que ten que facer vostede é sair. Xa leva uns días aquí en Celavella e ainda non coñece a ninguén. Gústame estar por aquí. Non se preocupe. Xa falei eu coa xente do seu igual para que a coñezan. Combinada ten que tomar chocolate caseira e visitar a dona Elvira. O momento crucial achegábase. Eu estaba tan tranquilo e non podía imaginar o perigo que corría. Visitar a Inés, a filla de Juan. Que é isto? Que foi? Que pasa, Laureano? Enviarme isto. Tranquilo, home. Xa, pero... É moi raro. Creo que alguén o quere matar. Así que despois de recibir este ameazante anónimo, pensa que alguén ten algunha conta pendente con vostede. Tal vez relacionada con todas as mortes que houve na vila. Así é. Tranquilícese, Laureano, eso é auga pasada. Xa ninguén cree que sexa culpable. De onde viña esa carta? Non ten remitente. Pero terá algún cuño do lugar de onde foi enviada. É de Vigo. É importante. Pode ser unha proba. Naturalmente. Pero agora contenos que pasou con Teresa todo ese tempo. É o anónimo. Xa iremos con eso. Vayamos agora con Teresa. Está ben, don Pablo. Nos seguintes días case non saíu do Eldorado. Agardaba, eso sí, a chegada da súa correspondencia. E, como sempre, agardaba pacientemente a que eu a lese primeiro. Adeus. Chao. A min extrañoume que non se quixese relacionar coa xente. Pasaba case todo o tempo metida no seu cuarto. Aínda que xa sabe como son estes indianos. Xente rara, feita a vivir en repúblicas nas que cada un fai o que lle peta. O tempo pasaba e eu estaba moi preocupado. Un día case yo conto todo ao tenente. Bos días, Leocadia. Como vai? Tirando, tenente, que lle poño? Un viño, por favor. E Laureano? Está no almacén. Agora yo aviso. Está aquí o tenente, se o queres ir saudar. Contácheslle o do anónimo. Outra vez con eso. Non che dá vergonza? Ninguna. Non ves que pode ser unha ameaza. Non penses eso. Seguro que é unha broma. Pois vai a broma. Se Venceslaos... O tenente non pode facer nada. Para ir á Garda Civil fai falta que haxa... Un morto, xa. Ai, Laureano. Despois das que pasaches na guerra, e co de Crisanto, e agora vas de ter medo onde buxo. Por eso, sei o mala que pode ser a xente. Pero aquí todos te coñecen, e ninguén che quere facer mal. Non estou eu tan seguro deso. Non penses eso, anda. Seguro que non é nada. Vai saudar ao tenente. E non lle digas nada, que non pense que és un mexiricas. Nese momento pensei que nesto Leocadia tiña razón. Ela sabe moi ben como sair coa súa, comigo, coa pobre Teresa. Insistín unha e outra vez con Leocadia para que deixase a Teresa o seu aire. Que xa coñecería ela quen quixese. A razón estaba da miña parte, pero, en fin. Bos días, alcalde, que ven acompañado, vexo. Non podía ser menos. Aquí lle presento a señorita Teresa Castro, filla de don Benigno, doador do capital para a construción da nova escola. O señor Pombo, un veciño exemplar. Esta é Inés, a miña filla. Tanto gusto. Igualmente. Pero, por favor, non quedemos na porta. Entremos na botica. Así que, filla de don Benigno. Sí. Adiós, alcalde. A señorita Inés estaba encantada de poder falar con alguén con tanto mundo. Díxome Leocadia que estivo nos Estados Unidos.
Sí, antes de embarcar para Vigo estivemos en New York, San Francisco, Los Ángeles. Ah, que envexa. Tamén estivemos en Londres e París. E sen uns cafés cheos de intelectuais e bohemios. Din que pasan horas e horas alí buscando inspiración. A inspiración é a forma de levar algo á boca. Ah, e vin no cine que as avenidas están cheas de coches, é certo? É certo. Pero tamén hai cousas que non se ven no cine. Se me desculpan, eu teño que marchar. Xa? É que teño que ir pasear. Ah. Xa sabe, é o último en París. Ir pasear é moi tonificante, moi espor. Ah, pasear. Pois xa podían poñer de moda irse a la erva. Ai, mi padre. En París non hai rapaza que se precie que non deu un bo paseo pola tarde. Nótase que viaxou moito. Alguén de tantos posibles xa se sabe. Din que en París a moda é o peiteado estilo garzón, como se fosen rapaces. É verdade que os franceses son os homes máis galantes do mundo? Supoño que serán como en todas partes. Uns máis galantes e outros menos. A señorita Teresa veu inaugurar a escola. O pai aportou o capital necesario para construíla. Hai que agradecer a don Benigno. Ainda que non sei, ás veces penso que... Non lle parece ben? Non sei se será mellor a ignorancia. Como? Así os pobres non son conscientes do que perden na vida. Ollos que non ven... Xa. Ollos que non ven. Así a xente é máis fácil de enganar, non sei. Que me queres dicir? Como os burros, embridados e sen poder mirar para os lados. Sen educación non somos ninguén. E sen comida ainda somos menos. Mire, eu non tiven estudios, pero sei me defender na vida. E non me enganou ninguén, se é iso que queres dicir. Eu só digo que neste país, se a xente... Teña cuidado co que di. Non vai a ser o demo que tomen por un socialista deses. Adeus. Chao. Teresa segue sen saír e relacionarse con ninguén. Pero deixa, muller. E que vai dicir despois da xente de Celavella? Que somos uns pesados. Ti que saberás. O que lle pasa á pobre é que é tímida. Hai que insistir. Xa. Onde era este? Paquiño. O almorzo. Sí, moitas gracias. Pasa. Atascouse a cremalleira. Estes vestidos son unha lata. Sí, a miña nai tamén lle pasa. A ver, podes me axudar, Paquiño? Só boto de menos ter criada cando teña que poñer estes vestidos. Sí. Don Pablo, non lle parece que me están ameazando? Vayamos por partes, Laureano. Primeiro vamos cun caso e despois co outro. Contenos o que pasou con Teresa en todo este tempo. Calquera dato pode ser fundamental. Pero os anónimos... E xa chegaremos a eso, Laureano. O mellor non ten importancia, pero hai que coñecer todos os detalles. Está ben. Teresa seguía sen querer relacionarse con ninguén. E Leocadia seguía coa teima de que Teresa se relacionase con xente do seu igual de Celavella. Eu púxeme convencido de que tiña razón. Así que eses pendentes mercáchelos en París. Que sorte, querida. Pablo! Ao longo da historia da humanidade comprobamos que non sempre gaña a razón. En fin, Leocadia acompañou a Teresa a tomar o chocolate a esta casa.
O que pasou esa tarde vostede pode contar mellor que ninguén. Un placer coñecela, Ana Teresa. Realmente. Mantivemos unha amigable conversa, ou polo menos intentámoslo. Teresa é unha muller de poucas palabras. De moi poucas palabras. Dígame, señorita Teresa, gústalle Celavella? Sí, é moi bonita. Estás cómoda, no el dorado? Sí, moitas gracias. Se prefires, podes quedar con nós. Aquí hai cuartos de sobra. Dona Elvira... Non, gracias. Estou ben. Como está, seu pai? Carteoume con ele de cando en vez. Estou ao tanto da última facenda que mercou. Explicoume o sistema de gandeiría extensiva que utilizan. É moi interesante. Desculpen, Teresa, filla, senta. non sabía que estaba ocupado. Era para dicirlle que xa cheguei. Perfecto. Pero non te vayas. Pasa. Quero presentarche a nosa convidada de excepción, Dona Teresa Castro. Matilde, a miña secretaria. Encantada. Moito gusto. Non vai tomar un pouco de chocolate? Estou segura de que Matilde ten moitas cousas que facer. Está ao servicio desta casa. Sí. Teño que marchar. Se me desculpan. Perdoe, na miña casa normalmente... Aquí somos moi tradicionais, querida. A min a señorita Teresa pareceume moi amable. Pois é raro. Só é ser un pouco arisca. A verdade é que se comporta dun xeito extraño. Non é normal que unha señorita se levante cando entra alguén, sobre todo se ese alguén está ao servicio da casa. Quero dicir que traballa na casa. Non me refería... Non se moleste, don Pablo, ben sei o que quere dicir. É mellor que sigamos con Laureano. Está ben. Cando miña nai e Leocadia lle preguntaron por o seu antigo mozo, Roberto dos Alonso de Ulloa, ela puxose un pouco a defensiva. É normal que o tema molestase un pouco. Xa me contou Leocadia da decisión de teu pai. Estou totalmente de acordo, querida. Non se pode permitir que un buscadote se abuse da confianza dunha rapaza. E máis se non ten ningunha experiencia da vida. Mi madre... Eu son do mesmo parecer, dona Elvira. Eso xa é auga pasada. Non me gusta falar dese tema. Agora és moi nova, Teresa, pero cando medres, verás que Benigno tomou a decisión correcta. Estou segura. Agora, se me desculpan, vou marchar. Xa? Sí, é que teño que ir pasear. É moi espor. Moitas gracias por todo. Boas tardes. Desculpen, boas tardes. Que rapaza tan rara. Non é rara. É unha maleducada. Estes novos ricos. Así non vamos a ningures. Pero para que entramos en tanto detalle? Aínda non falamos do máis importante, as miñas ameazas. Calquera cousa que vostede non lle dé importancia, Laureano, pode ser fundamental para a investigación. Como que era, don Pablo. Vostede non cree que me están ameazando? Como non acabe, matarei no eu persoalmente. Laureano, por favor, remate dunha vez. Está ben. Non sei se o saben, pero a Leocadia gustalle sempre sair coa súa. Non aguantaba sen velo calar de diamantes de Teresa. Insistía unha e outra vez en que quería velo. Leocadia, que fai aquí a estas horas? Non podía dormir. Boas noites. Eu reaccionei con enteireza. Non quixen preocupar en exceso a miña muller.
Outra vez non. Laureano, ven un momento. Desculpe, señorita Teresa. Vamos, ven. Va a ser viúva moi pronto. Que vai ser de vos? Que vai ser de nós? Agora temos un problema moito maior cos debuxos eses. Que imos facer? Estou moi preocupada. Eu tamén, é moito. Pero ti preocupas do que non te tens que preocupar. Que importancia ten iso, home? É unha ameaza, non ves? O que é unha ameaza é que o colar non está no seu sitio e temos que buscar. Desculpen. Sí? Podo leválo xa? O colar non lle pasa nada. Falaba do correo. Ai, o correo, sí, claro. Señorita Teresa, fun comprobar o contido da caixa forte. Non se tiña que molestar. Xa, pero... Que o colar non está. Desapareceu, roubárono. Non se alarme. Puide non perder na viaxe. Puxo durante a viaxe? Non, pero con tanto rebumbio. Vou facer denuncia ao cuartel. Por favor, acompáñeme. Non, mellor esperar. Non quero que un incidente como este enturba a inauguración da escola. Xa, pero non... Xa haberá tempo de denunciar, señor Laureano. Aquí está o don Pablo. Para min está claro. Está claro o qué? Quérenme matar. Síntome perdido. O outro día, ali nun xornal, que mataron a un home despois de recibir un anónimo cun debuxo dunha bomba. Pero os seus son dagas. Serán asasinos máis tradicionais, eu que sei. A ver, déxeme ver a segunda carta. A ver de onde é o cuño. Vaya, esta vén de América. Ve, don Pablo. É unha confabulación internacional. Que menos. Ben, vexamos o que temos. Temos unha carta cunha daga enviada desde Vigo e outra con 2 dagas enviada desde Argentina. Que son unha ameaza de morte para mí. Eso aínda non o sabemos. Que vai ser, senón? E por outro lado tamén está a desaparición ou o roubo do colar de diamantes. Non desapareceu. Mesmo vin como Leocadia e Teresa o gardaban na caixa forte. Don Pablo, teme que axudar. Que facemos? O primeiro será falar con dona Teresa Castro. E só falta o colar. Miraron ben. Só o colar. Devolvín os 1000 revolveres, pero non o encontrei. Quen sabía a combinación da caixa? Laureano e máis eu. Ninguén máis. Non, don Pablo. Déxeme comprobar se forzaron a pechadura da caixa forte. Alguén o tivo que facer, nós non fomos. Pois parece que ninguén o intentou. Está intacta. Quen foi o último en abrir a caixa? Eu, onte a noite, para agardar a recadación. Todo estaba en orde. Mirou as cousas de Teresa. Non sabía que deso se encargaría Leocadia. En cambio do meu, parece que non se encarga ninguén. Eso, ti preocúpate dos debuxos, en vez de te preocupar do colar de diamantes. Onde está a Teresa? No seu cuarto. Como o tomou? Con moita enteireza, é unha muller dunha gran clase. Pareceu que non lle afectaba moito. Imos falar con ela. Don Pablo. Noutro momento ocúpome das cartas coas dagas, Pero... Eu tive a fortuna de estudiar nos mellores colexios. E iso permitiume ter unha boa educación. Desculpe, Teresa. Queremos falar do colar que desapareceu. Adiante. Gracias. Falaba con alguén? Non. Estaba ensaiando o discurso da inauguración da escola. Non estou afeita a falar en público. Senten, por favor. Laureano pediume que me encargase do asunto do colar. Eu encantado. Pero o meu consello é que o denuncie a Garda Civil. Non, mellor será non denuncialo. O mellor, buscando ben, atopámolo colar. Non quero preocupar a meu pai necesariamente para que logo apareza. Está segura? Insisto, podemos agardar uns días. Para denunciar sempre hai tempo.
Ademais, agora o importante é a inauguración da escola. E se denuncio o roubo do colar, todo o mundo vai falar do colar e ninguén da escola. Ese non aparece? Se Laureano e Leocadia confían tanto en vostede, seguro que o atopa antes que a ninguén. Está ben, se así o prefire. Pero terelle que facer unhas preguntas. Laureano dixo que viaxa vostedes en Doncela. Sabe onde está? Tal vez teñamos que falar con ela. Con Isolina? Está coa súa familia. Deixei que fose onde eles. Hai moito tempo que non veo aos seus pais e os pobres están moi enfermos. É todo un detalle pola súa parte. Esas son as cartas que recibiu desde que chegou a Celavella. Sí. Queren velas? Non, gracias. Polo de agora non creo que sexa necesario. Outra pregunta. Cando foi a última vez que puxo o colar? Nunca. Era para estrear o día da inauguración da escola. Daquela? Agora, se me desculpan, quixera descansar un pouco. Deixarémolo para outro momento. Que ben se apaña soa. É moi amable. Agora, se me desculpan. Sí, que descanse. As damas primeiro. Non, o señorito primeiro. O servicio despois. Sinto que che dixen cando estaba Laureano. Só quería dicir que Teresa non sabía que ti non és unha criada da casa. Non importa. E ademais ten razón. Estou ao servicio dos Veiga. Pero agora centrémonos no caso. Mellor dito, nos dous casos. Sí, vai ser o mellor. Temos a primeira carta, co debuxo dunha daga. Que foi enviada desde Vigo. E esta segunda, que se ve que foi feita por outra man co cuño de Bos Aires. Como poden ser de sitios tan dispares? E se realmente son unha ameaza, quen lle quere facer tanto mal a Laureano na Argentina? O colar? Que non puido roubar. Ninguén forzou a caixa forte. E os únicos que sabían a combinación eran Leocadia e Laureano. A este paso, Teresa vai ter que inaugurar a escola sen lucir o precioso colar que lle regalou don Benigno. Eso é o de menos. O que importa é que se abran as escolas. Que os rapaces aprendan a ler e escribir, aínda que non sexan señoritos. Claro. Seguro que a inauguración queda fenomenal. A escola quedou preciosa. Non é máis que un edificio. O que importa é o que está dentro. Eso é, Matilde. Vamos, acompáñame. Eu tiven a fortuna de estudiar nos mellores colexios. E iso permitiume ter unha boa formación. Pero temos que ter en conta que non todo o mundo tivo esa sorte. Teresa! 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 Ah, pegaicha! Asusteite, a que sí? Non, Que non? Deches un brinco de medo. para non deixala quedar mal. Estivo en Hollywood onde fan as películas. Pois sí. Que sorte. Eu nunca saín de Celavella, xa me gustaría. Montou en avión? 2 veces. Pero non me gustou moito. Móvense demasiado pro meu gusto. E coñeceu algún actor? Algún? Sí. Sí, fun a unha festa e había algún actor. Douglas Fairbanks, Mary Pickford, Charlotte. Ata estiven falando con el. E que lle dixo? É un home moi gracioso. Estivemos rindo toda a noite. Ata me regalou un sombrero e un bastón dos seus. De verdade? Un día destes en Sinochos. En serio? Claro. Somos amigos, non? Somos. Eu creo que sí. Por certo, viñas facer algo? Gústame coñecer a xente de fora. A daqui é sempre igual. Son demasiado bo. Ese é o meu problema. Tranquilícese, Laureano. Atoparemos unha solución. E como? Eso déxenos a nós. Respecto do colar... Non, falemos dos anónimos.
Sabemos que quen debuxou a primeira daga non é o mesmo que o das outras dúas. Por outra parte, só imaginábamos, tendo en conta que foron enviados desde sitios tan distantes un do outro. E iso de que me vale? É unha pista. Non haberá unha organización internacional que me quere matar. Pero pódese saber que lle fai pensar eso? Laureano, vostede coñece a alguén en Argentina ou en Vigo que lle queira facer algún mal? Non, non me dou conta. Que quería, don Pablo? Pódeme devolver o sobre coa escritura del da Barcia que lle deixei para que me agardara. Tome. Abra-o, faga o favor. Abra vostede. Laureano, abra-o para comprobar que a escritura segue aí. Como non vai seguir? Ve, desapareceu. Asegúrolle que eu non... Tranquilícese, só era unha comprobación. Se eu non soubese o verdadeiro contido do sobre, agora estaríamos enfrontándonos a un misterioso roubo. Pénseo, se cadra foi o que pasou co xolleiro e o colar. Esa rapaza ten moita sorte. Ti queres? Seu pai manda a Celavella como se fose unha das súas pertenzas. A unha vila chea de extraños para ela. Non, refírome a todo o que viaxou. Coñece moito o mundo. Londres, París, Nova York. Pero non se ve feliz. Un sempre extraña aquilo que non ten. Cando tes de todo non podes extrañar nada. Cariño, amizade. Ter alguén a quen contarlle os teus problemas. Coñecelo o amor. Venceslao es todo un romántico. Boas tardes, señorita Teresa. Quería algo? Boas tardes. Quería comprar unha libra de xabón de aceite, pero se está ocupada, Non se volvo noutro preocupe. momento. Só estábamos falando. Verdade, tenente? Sí, falando. E que tal en Celavella? Afeita a todos os sitios onde estivo, isto pareceralle moi pequeno. Estou ben, voume facendo. Claro que sí. Ademais, como a súa familia é de Celavella, é como se vostede fose de aquí. Meu pai fálame moito do seu tío Andrés. Eran amigos cando eran novos. Meu tío Andrés? Ai, claro. Hai tempo que non o vexo. Home, supoño. Leva 10 anos morto. Sí, eso quería dicir que hai moito que non vou polo cemiterio. Está enterrado no cemiterio da Chacarita en Bos Aires. Era moi simpático. Eso di meu pai del, que toleaban de risa. Era o home máis simpático do mundo. Ben, eu marcho. E o xabón? Ai, sí, esquecíame. Unha libra de xabón. Canto? 20 céntimos. Boas tardes. Boas tardes. Chacarita. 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 Suave. Boas tardes. Temos un xolleiro, pero sen colar. Se cadra nunca chegou a estar dentro. Que iso é unha parvada. Supoño que na súa viaxe tiña as súas cousas guardadas baixo 7 chaves. Efectivamente. E supoño que a súa doncela ten acceso ás súas cousas. Quero dicir, tamén ás cousas de máis valor, como as xoias. Sí, claro. É de confianza. Absolutamente. Leva comigo case que 10 anos. Non lle resultou extraño que marchase nada máis desembarcar. Non, xa estaba acordado na Argentina. Tiño meu permiso para visitar a familia. Onde quere chegar? O que quero dicir é un pouco delicado. Non cree que puido ser a criada a que roubase o colar?
Imposible. Ten que recoñecer que a miña sospeita é razoable. Ninguén forzou a Caixa Forte e a combinación só a coñecen Laureano e Leocadia. Non foi ela. Isolina é unha muller honrada, incapaz de traizoar a súa señora. Constame. Como pode estar tan segura? Estou no. É case unha irmá para min. Se me di onde viven os pais de Isolina, podía falar con ela e así estar completamente seguros de se foi ela ou non. Repito, ela non nos roubou. Nin a min, nin a ninguén. Ten carta dun tal José Pine. Gracias. E agora, se me desculpan, vou descansar. É a segunda vez que me deixa coa palabra na boca. Moito descansa. En que pensas, Matilde? Supoño que nunha parvada. Boas noites. Boas. Molesto. Estaba descansando. Só lle viña a traer isto. É un libro que atopei na biblioteca da Casa dos Veiga. Non me apetece ler. Pensei que lle gustaría. É sobre a Argentina. Para matar a morriña. Está ben, moitas gracias. Agora se me desculpa? Sí, claro. Parece unha boa teoría. E dis que se incomodou. Dixo que é imposible que fose a criada. Que é da súa total confianza. Eso mesmo dicía unha muller da parte de Friol, a viúva Bermúdez, que chegou ao noso mundo hai poucos días. Levaba 20 anos coa mesma criada. Eran como a da familia. Un día a criada levantouse e matouna de 20 coiteladas. Lín algo no xornal. Houbo do conto que segue falando ben dela. Para min que a viúva non tiña ganas de vivir. Unha ignorancia. Home, hai outra posibilidade. Leocadia demostrou moito interese no colar desde que Teresa chegou ao Eldorado. Esqueces que Leocadia tiña moito interese en velo colar a mesma mañá que desapareceu de dentro da Caixa Forte. Ela mesma colleu o solleiro. Se fose ela, non tería interese en delatarse. Ten razón. Estoulle collendo aquela eso de ser detective. Temos que localizar a Isolina como sexa. Eu tiven a fortuna de estudiar nos mellores colexios e eso permitiume ter unha boa educación. Pero temos que ser conscientes de que non todo o mundo tivo esa sorte. É para eso que meu pai fixo esta doazón. Es ti. Viña avisarlle de que meu pai vai poñer unha película. Non sei se me apetece baixar agora. Estou un pouco cansa. É moi bonita, é de Nova York. Está ben, baixarei agora mesmo. Daquela vémonos no almacén. De acordo. Buscas algo? Onde ten o sombreiro e o bastón de Charlotte? Dubidas da miña palabra? Non. Xa te os ensinarei noutro momento. Agora teñome que preparar para ver a película. Esquecíaseme. Unha rá. É para min? Sí. Pillei e non usou. Moitas gracias. É un agasallo moi bonito. Sí. Seguro que lle tes moito aprecio. É o mellor que teño. Come moscas, pero non se preocupe, xa llas consigo eu. Gracias. Vou axudar o meu pai co proxector. Eu baixo agora mesmo.
dixen a Garda Civil, Venceslao podría examinar as pegadas da caixa forte. É dos anónimos. Por min. Deso nada. Para que así, Xa oiu a señorita Teresa. Para denunciar hai tempo. como queira. Esperamos a mañá logo. A saber o que será de nos de aquí a mañá. Que home este. Como a ti non chas mandan. Esa é a ponte de Brooklyn. E iso, Central Park. A Quinta Avenida. Bos días, Pablo. Hola. Onde queda o libro de escudos? Aí, no segundo estante. Por qué? Se cadra estamos equivocados e os dous casos están relacionados. Pode haber algo que unha desaparición do colar cos anónimos de Laureano. E iso por qué? Resulta moi raro. Os dous suceden ao mesmo tempo e no mesmo lugar. Non me parece suficiente. Todo eso non son máis que conxeturas. Un dos anónimos ven da Argentina, como a señorita Teresa. Ela é a Clare. O máis lóxico sería saber onde está a criada de Teresa e falar con ela. Entón a culpable é a criada. Por que non? Ela tiña acceso ás xoias. Non temos un sospeitoso mellor. Non che digo que non. Tampouco que sí, polo visto. Como é a criada. Matilde, aínda estás enfadada comigo. Que teño que facer para que me desculpes? Nada, estás desculpado. Que non diría? As dagas. Aquí están. Pásalle algo? Estou un pouco nerviosa polo da inauguración da escola. Vos estar nerviosa? Co que sabe vai nos deixar a todos coa boca aberta. Creo que sí. Xa verá. Paquiño, eu... Mira, ás veces as apariencias enganan e un non é como os demais pensan. Pode ser, pero non é o seu caso. Non podes confiar tan cegamente en alguén, porque che poden facer dano. Dame igual o que diga. Eu sei que vostede é unha boa persona, é moi inteligente. Podémola ceibar? Non lle gusta? Precisamente por eso. Se quere... É mellor estar cede mentre se pode. Señorita Teresa, podería falar un momento con vostede? Levo un pouco de presa. Téñame que preparar para a inauguración da escola. Es un momento para saber se lle gustou o libro que lle prestei sobre a Argentina. O libro? Ah, sí, moi interesante, pero levo presa. É que trouxolle lembranzas dala? Sí, moitas. Se non lle importa devolvermo é que estiven tomando unhas notas e quedaronme dentro del. Está ben. Se me acompañe, devolvolle agora mesmo. Desde logo, algo viu que lle resultou interesante, Pero que raio puido ver? Tamén che collen este. Que fas aquí? Fumar. Canta afección polos libros. Sí, apréndese moito neles. Matilde, ti sabes algo. Vasmo contar ou teño que adiviñalo? Don Pablo, eu sempre o seu servicio. Conforme, teño que adiviñalo. Laureano veu o carteiro e deixou estas cartas, pero xa as mirarás, que hai moito que facer. Irei ben así.
Calquera cousa que poña. Ai, que amable. Non as vai abrir? Ten razón, Leocadia. Non creo que haxa nada importante. Xa as mirarei. Se cadra, hai algunha para min. Temos, por un lado, un escudo con dagas. Son dagas. Exacto. E, por outro, un libro sobre a Argentina. Eso xa non é tan exacto. Lembras o do colar e o xolleiro? O que importaba estaba dentro. É sobre Suiza. Gran país e gran chocolate. Cambiei a tapa para facer unha comprobación. Ríndete. Bríndome. Non podes, tes que seguir adiviñando. Non, non podo. Cos teus libros non sei por onde tirar e a Teresa non dou falado con ela. Ou está descansando ou está paseando. Teño que darche razón. Ela é a clave, non? Sí e non? Arredemo pra muller. Entón a clave é Isolina, a criada. Sí e non? Moi ben. Moitas gracias. Vámolo deixar. Pasou o carteiro? Creo que sí. Entón temos que ir ao Eldorado. Ali contocho todo. Foi a criada. Ou foi Teresa? Falas do colar ou dos anónimos? Eu que sei. Pois sí e non. Unha carta de cor vermella. Non ten remitente. Onde foi selada? En Santiago. Outra... Ninguén o quere matar. E se non me equivoco, vai haber 3 dagas debuxadas. Creo que nos debes unha explicación. Como daquela xa sabes que... Ninguén o ameaza, Laureano. Os autores destes dibuxos non lle queren facer ningún mal. Que queren daquela? De vostede nada. Mellor que ela non lo conte. Teresa. A verdadeira Teresa está moi lonxe de aquí, non si? Por Deus. Non teño tempo para perdelo en contos. Sinto. Sinto. Pero eu sei quen és. A túa señora pode estar tranquila. Fixeches todo o posible para axudala. Laureano, esta é a súa casa. Rógolle que lle diga a esta muller que non diga máis parvadas. Matilde, a señorita Teresa... Ela non é Teresa. Matilde, que estás dicindo? Non ten gracia ningunha. Non temos tempo para xogos. Temos que marchar para a inauguración. Teresa non é Teresa. É Isolina, a doncela. A verdadeira Teresa marchou nada máis desembarcar e agora está moi lonxe. Que estupidez. Sinto. Non te preocupes. A túa señora non corre perigo. Xa chegou o sinal. Agora podes marchar, non? Laureano, vai deixar que siga dicindo todas estas Todo cosas? isto non ten sentido, Isolina. Non sei de que me está a falar. É mellor que nos contes a verdade. Se non teremos que chamar a Garda Civil. Non lle vai pasar nada a señorita Teresa, verdade? Como? Pero daquela... Ten razón. Son Isolina, a doncela da señorita Teresa. Pero eu non roubei nada. Todos somos testemunhas de como se comportou cando chegou a Celavella, dun xeito arisco e sen relacionarse coa xente. Non si, facíao para que non a descubrisen. Pero deixou cabos soltos. O primeiro que me extrañou foi o ordenado que estaba ao cuarto. Eso mesmo dixen eu. Unha señorita non se apaña tan ben soa sen ninguén que lle axude. Despois, cando don Pablo máis eu fomos visitala ao seu cuarto, non había sitio. Don Pablo sentou na cama. En canto el se levantou, ela foi rapidamente a alisala. Eso é propio de xente que está pendente dos demais, e non de señoritos.
E logo como se comportou comigo cando foi tomar o chocolate a casa de don Pablo. Soubeche sair moi ben do paso. Outras renderíase nese mesmo momento. Pero o que rematou por convencerme foi que non soubese ler. E as cartas? Vostede veu como as lía. Sí. Non. Levabas o seu cuarto. Non contestaba ningunha. Nin amigos, nin a familiares. Meu irmán Moisés tampouco escribía, ata que aprendeu alá en Cuba. Xa, pero só por eso... E despois está o discurso da inauguración. Ensaiábao sen telo escrito. Repetíao para aprendelo. Dá moito traballo non saber ler, non si? Pensei que estaba equivocada cando vimos a película Elías na pantalla. Pero decateime de que estiveras en Estados Unidos e xa as coñecías. Tiña que comprobalo. Por eso o do libro coas tapas cambiadas. Deche un libro sobre Suiza e pensaches que era sobre Argentina. Agora enténdese o dos anónimos. Sen saber ler, como facer para comunicar algo? Non sei. Cun debuxo, Leocadia. Por que unha daga? Por que a min? Eso mesmo pensaba eu, así que mirei nun libro de escudos. Comprobei que o escudo dos Alonso de Ulloa, o mozo da señorita Teresa, eran unhas dagas. Que pintan eses neste asunto? Todo. A señorita Teresa estaba moi namorada do seu mozo, o señorito Roberto. E don Benigno opoñíase a súa relación. Eles non podían estar un sen o outro. A ela ocorreuselle unha idea na que en mala hora me vin metida. Nada máis chegar no barco, cambiamos a roupa e como en Galicia ninguén a coñecía, eu fíxeme pasar por ela. Colleu o colar e foi no vender. Así puido pagar a pasaxe do seu mozo para casar aquí en segredo. O aviso para que mandaran os cartos era a primeira carta cunha daga. Enviárona desde Vigo. Xa. Sigo sen saber que pasou. Por que me mandou a min? Sabían que vostede lía toda a súa correspondencia, así que ela tiña que estar sempre pendente da chegada das cartas. A segunda carta con 2 dagas era do señorito Roberto dicindo que embarcaba para Galicia. E a terceira, a de hoxe, con 3 dagas e selo de Santiago, era para dicir que todo rematara, non? Sí, que xa están casados. Que xa podo marchar de Celavella. Sempre sospeitei que pasaba algo. Sinto terlles mentido. Pero tiña que axudar a señorita Teresa. Vanme denunciar. Non vexo por qué. A fin de contas foi a túa señora que se roubou a ela mesma. Non vexo delito ningún. Que o arranxe con seu pai. Que lle digo eu do Benigno? A inauguración. Quen vai inaugurar a escola? Haberá que suspender o acto. Por qué? A escola tena que inaugurar Teresa e Teresa non está. Isolina podría inaugurala perfectamente. Non me parece boa idea. Se alguén se decata e se armar unha boa. Isolina pode dar ese discurso. Sábeo de memoria, non si? Podo. Sinto, de verdade. Estou moi doída porque sei que estás enfadado comigo. Eu non quería facer ningún mal. É o único amigo que teño en Celavella. Amigos? Amigos. Que les? A Illa do Tesouro é o meu libro preferido. Lino polo menos 15 veces.
E que conta? De verdade non sabe ler? Non. A historia de Jim Hawkins e o Capitán Smollett e Long John Silver, o meu preferido. Embarcaron na Española e foron en busca dun tesouro. E atopárono? Eso vai ter que descubrilo vostede, porque vai aprender a ler. Para que? Só sou unha doncela. Meu pai di que a vida é como unha partida de cartas e os pobres xogamos en triunfos. Eu creo que un pode ser quen queira. Cando medes vas ver que non é tan así. Ou polo menos intentalo. Non deixarse gañar nesa partida de cartas que dixo o pai. Prométame que vai intentar ler. Prometido. Ven comigo. Onde imos? A inauguración da escola. Señor Pombo, se non está de acordo coa escola, que ve? Só dixen que era mellor gastar os cartos nos famentos da parroquia. Mire, a educación do hoxe é o alimento do mañá. Eso dio vostede porque ten o bandullo cheo. Se non había falar de outra maneira. Con vostede non se pode falar. Bos días, alcalde. Bos días. Bos días. En fin, xa é. Deixado. Veciños de Celavella. Un momento, por favor. Silencio. Silencio. Silencio, por favor. Estamos aquí reunidos para o importantísimo feito da inauguración da nova escola. Esta escola pola que levamos agardando tantos anos e que tanto supón para todos nós. Estou preparada. Estou preparada. Esta escola que se puido inaugurar gracias á importante doazón de don Benigno Castro. Para tan importante feito temos connosco a súa filla, a señorita Teresa Castro. Eu tiven a fortuna de estudiar nos mellores colexios e iso permitiu ter unha boa educación. Pero temos que ser conscientes porque non todo o mundo tivo esa sorte. Para eso meu pai fixo a doazón, para que esta escola se puidese construir. Eu estou moi orgullosa de estar nesta terra de xente boa e xenerosa. Estou moi contenta de asistir á inauguración desta escola. Creo que é o diñeiro mellor gastado de don Benigno, de meu pai. Espero que gracias a esta escola moitos rapaces e rapazas de Celavella poidan recibir unha boa educación. Unha boa educación que os faga persoas máis preparadas para a vida. En definitiva, mellores persoas. E tanto ten que sexan ricos ou pobres. Dígollelo porque eu sei. Estivo mal a filla de don Benigno, alcalde. Notase que é toda unha señorita, aínda que eu sigo pensando que aos pobres non lles fai ningún ben tanta cultura. Vostede pense o que queira. Tiño diante dos ollos e non o vin. De non ser por ti... Estabas cerca. Se non diso do xoieiro, eu tampouco sabería por onde seguir. Mira ti, Fraisolina. Para ser unha criada... Xa empezamos. Non sexa susceptible. Quería dicir que... Explícamo, porque eu, como son do servicio, non o entendo. Matilde.
Non pode quedar? Paréceme que non. Non quero que marche. Paseino moi ben. És un rapaz moi especial. E estou segura que vas a encontrar alguén tan especial como a ti cando menos o esperes. É unha pena que non teñas uns cantos a niños máis. Ou eu uns cantos menos. Pero así é a vida. Trouxenlle un regalo. Moitas gracias. Ao final atopan o tesouro. Se cadra, sí. Que vai facer agora? Ir ver os meus pais e logo xa verei. Ai, esquecíame. Eu tamén teño un regalo para ti. Prometincho. Gústache? Claro que sí. De verdade coñeceu a Charlotte? Se cadra, sí. Acompáñame ata a parada do coche de liña. Volveremos a hacer? Quero saber. Tal vez sí, tal vez non. Non hai dúbida, forzaron. Moinantes. Eu non son unha ladra, señora. Dora, ninguén di que o sexas. Onte levaches cartos para coller o capón que me reservara Áurea. Sí, señora. E mercacherlle o capón? Onte tiven que intervir nunha pelexa entre feirantes. Estou seguro que son os mesmos que forzaron a porta e escaparon cando se decataron da miña presencia. Foi moi cabaleiro. Dixo que un sorriso meu valía máis que todo canto capón hai no mundo. Os delincuentes franceses adoitan engaiolar as mulleres, como Landru, que casou cun feixe delas. O malo que despois matabas para quedar cos seus cartos. Pero algo tería para namorar a tantas, non? Pénseo. Tenente da Garda Civil captura a un dos delincuentes máis buscados de Europa. Imos darnos un día. Se mañá non o temos progreso, seguirei co procedimento regulamentario. Ben. Vou dar orde de buscar os moinantes. É o señorito Pablo. Outra vez. Outra vez, señora. Leva toda a mañá falando só. É que se lle perdeu aquí a unha princesa rusa. E a Nova York, no transatlántico, que fixo escala na Coruña. Ao parecer cambiou de idea e decidiu quedar por aquí uns días antes de volver a Francia. Este zapato ou ben non pisou nunca as rúas de Celavella ou lle pertence a un cadáver. Din que os mortos camiñan sen pisar o chan. Ai, que te pariu! ¡Alto, Garda Civil! ¡Alto, Garda Civil! Feliciano Pombo, vésome na obriga de detelo. Por qué? Non te fíes, rapariga, ai non te fíes dos disfraces. Digo cho é un mentireiro que sempre di as verdades. Pasou un suceso con Capón que ben merece un cantar. E di así: dous homes que foron ás mans por ver quen quedaba con Capón. Pero mala chispa me coma se un deles non matou o outro polo becho. Esa historia interésame. Gustaríame que me contase.